Ola, chámame Samuel e neste pequeno vídeo vouvos a falar dun libro titulado Palabras de caramelo, de Gonzalo Moure. Gonzalo Moure é un escritor español que naceu no ano 1951 en Valencia. Dedícase sobre todo á literatura juvenil, campo no que gañou premios como Gran Angular, O barco de vapor ou O Primavera. Antes de dedicarse á escritura, Gonzalo Moure traballou de periodista, publicista e guionista. No ano 1991 publicou a súa primeira novela, titulada Geranium. O libro Palabras de caramelo trata sobre un neno sordomudo que ten de mellor amigo ao camelo dos seus tíos, de nombre Caramelo. Un día, ao volver da escola especial á que ía, unha mala persona deulle unha noticia moi mala sobre o seu camelo. Que noticia lle darían para que se puxera tan triste? A min este libro gustoume moito, porque pareceme un libro moi emocionante, pero esperábame outro final, do cal non podo contar nada, así que eu recomendo este libro.